Eu estive en Gondomar en dúas ocasións participando en actividades de espazo lectura. Na primeira ocasión, que foi un sábado, foron os contos en cueiros e pasei non moi ben coa andanza de San Farrapeiro e cun rap maravilloso que me fixeron dedicado ao libro e con múltiples actividades con participación dos nenos e as nenas. Na segunda ocasión, que hai moi pouquiño tempo, que foi neste último outono, estiven falando de Terra Queimada no Clube de Lectura de Adultos. E tamén foi unha experiencia maravillosa para min. Leron o libro con moitísima profundidade e descubrironme cousas que eu mesmo non me decataba que estaban na miña novela. Parece unha actividade de espazo de lectura unha das millores, a mellor asociación, desde logo, das millores de promoción da lectura que hai no país. Eu coñezo bastantes. E creo que é un orgullo que un concello como Gondomar dispoña dunha asociación como esta coa grande cantidade e calidade de actividades que organiza todos e cada un dos anos que leva funcionando. E quero que continue moitos anos máis, que teña unha biblioteca e un espacio e un lugar onde estar digno dos méritos que a asociación ten.